Os cambios de rodas incrementanse coa chegada da chuvia. Moitos condutores agardan a que os neumáticos cheguen á súa profundidade mínima, algo que reduce en gran medida a seguridade do vehículo. O outono ven sempre acompañado do empeoramento das condicións meteorolóxicas. Outubro foi un mes bastante seco, pero nesta última semana as chuvias tomaron o protagonismo. Nestas xornadas nas que a auga faixe notar, son o momento no que moitos condutores se paran a mirar o estado das rodas dos seus vehículos, comprobando moitas veces que precisan un cambio. Por iso, os talleres están a rexistrar agora un incremento de trocos de rodas. Sobre todo debido á climatoloxía, á chuvia e ao mal tempo, é cando a xente se dá conta de como ten as cubertas os neumáticos e cando empezan a comprobar e efectivamente cando máis se ven ao taller a época do ano, cando máis roda se cambia. O que ten que ter, o que ten que controlar é que os neumáticos non cheguen á profundidade mínima que teñen indicada ou tampouco esperar tanto, porque cando hai agua na carretera o neumático xa pronto avisa de que necesita renovarse. O máis habitual polo momento é optar por un neumático estándar. Pero ahora, sobre todo para zonas como a nosa, onde de 12 meses 10 son de agua, hai neumáticos específicos con novas tecnologías, que son os neumáticos de 4 estacións, que valen tanto como para o verán como para o inverno, pero son rodas moi adaptadas para a agua. E sinala que non todos os condutores coñecen este tipo de roda que está a convencer a moitos. Non todo o mundo ten información, non todo o mundo os conoce, pero cada vez son máis e o porcentaje de xente que vai montando ese tipo de neumáticos cada vez é maior e cada ano crece e todo o mundo que as monta, todo o mundo repite, xa nadie volve para os outros. Ter os neumáticos en bo estado é sinónimo de seguridade nun vehículo. Por iso os condutores non escatiman a hora de investir nestes elementos clave. Tanto en rodas como en pastillas de freno, a xente non suele ser cicatera. Ao final, todo o mundo gusta andar tranquilo na carretera e a xente ao final non anda con cousa cativa. Prefere andar con seguridade. O coche que determina moitas veces é o tamaño do neumático, aunque a marca e a garantía e a seguridade sempre hai para todos os coches, hai o mellor e o mellor un pouco unha segunda línea, pero todo o mundo de neumáticos aquí, sobre todo polo clima que temos, a xente non sole aforrar niso, prefere ir con seguridade e con tranquilidade. O habitual é cambiar as rodas de 2 en 2, a menos que o coche teña tracción nas 4, aínda que co paso dos anos encareceuse a unidade de neumático. En día, as gamas de precios na roda normal, habitual, están entre 90 e 120. Nesa gama de precio sueles atopar, sempre hai solución para calquera coche, casi. Excepto para os grandes, evidentemente. Nos últimos 3-4 anos hubo un incremento de precio moi fuerte, porque, bueno, é un produto derivado do petróleo, e entonces, bueno, pues sempre vai a saga de como vai o petróleo. Se o petróleo sube e os combustibles, pues o neumático tamén. E subeu, efectivamente. Nos últimos 3-4 anos tuvo unha subida importante. E para a xente curiosa que non saiba que se vai coas rodas cambiadas, nos aclaramos as dúbidas. Por lei é obligatorio o reciclaxe, de feito todas as persoas cando compran un neumático na factura levan unha línea que é o coste de reciclaxe, que é a empresa Sigaus ou Teneu, e hai empresas que están cunha concesión estatal que se encargan de recollelas nos talleres e de darlles o uso adecuado para reciclaxe.